para nos gañadora do Festival de Eurovisión, Lucía Pérez. Hola, Lucía. Moi bons días. Prometiches que ías vir, sí, e aquí estás. Aquí estou. A ver, primeiras impresións. Pois moi positivas todas, a verdade que, bueno, xa o dixe que foi unha das experiencias maiores da miña vida, disfrutei cada momento a tope, así que contenta e feliz, e, bueno, pois agora con un pouco de pena, ¿no? Ahora contar todo como o que de estar esperando algo durante tanto tempo, e logo pasa voando. Nun plis, si se pasa rápido, moi rápido. Tiveches nervios? Pois non demasiado, a verdade que aí deume conta ahora cando empezo a asimilar todo, digo, pois é que realmente non estaba nerviosa, eu creo que tiña máis ganas e tensión positiva, e bueno, cando subín a primeira escaleira e vin que funcionaba ben, que estaba cómoda, digo, ala, xa se me foron os poucos nervios que tiña. Puideches comer ese día? Comín moi ben. Que come unha Eurovisiva antes da súa actuación? Pois ese día, a verdade é que comemos sándwich, ensaladas, heladas, un pouco así comida rápida, que era o que había, porque estuvemos dende as 12 da mañá, pois eso, nas instalacións, en camerinos, maquillaje, estuvemos todo aí, a verdade que... Pero bueno, hasta dormimos sexta e todo, así que con eso digo... Dormiches sexta? Sí. Fuches capaz de dormir? Sí. Non mo podo creer. Sí, a verdade que estábamos moi relaxados, porque... Estabas moi tranquila. Os ensaios saliran ben, estábamos todos moi a gusto, un ambiente moi bon. Notabas a calor da xente, supoño. Moito. A verdade é que a canción era o que era, como era a canción moi pegadiza e demais, era unha revolución. Cando empezaba a decir España e todo, a xente xa cantando españoles e non españoles, eh? Sí, porque eu teño que confesar, como moitísima xente lle pasou, que a minha canción non me gustaba. Era unha canción facilona e tal. O que pasa é que cando vin a actuación, estiveches tan ben, e con tanta forza, e con tanta simpatía, defendendo tan ben o tema, que hai moitísima xente que me dixo, mira, non me gustaba nada o tema, pero encantoume a actuación. Xusto o contrario que lles pasou, por exemplo, a Blue, que tiñan un tema moi bo, pero a execución foi, pro meu gusto, horrible. A verdade que... Mira, esa é a túa actuación, que guapa, de rosa, con eses rizos. O peiteado fantástico, eh? Hombre, Carmen Rodríguez deixou-mo ben, así que perfecto. No, estás guapísima. A verdade que eu cando baixei do escenario, todos os rapaces do ballet e demás, baixamos cunha enerxía de decir, ui, que ben, pola nosa parte, o traballo feito, así que dá igual quedar de últimos. E o baile, como levaches? Pois o baile moi ben, a verdade que Lola Rodríguez, a coreógrafa, é unha gran profesional, unha gran persona. É a coreógrafa do programa Fama, non? Sí, e, bueno, pois a verdade que aprendín moito porque... Porque o teu non é o baile, precisamente. Non, pero bueno, esta canción requería algo, entonces, bueno... Si que a mí encantou o xestiño este da man, así... É un gesto moi... que ven... Sí. Pa moitas situacións da vida. Non, era pegadiza, e eu penso que se viu o que pretendía transmitir a canción, non? Ese optimismo. Porque ti que pensas dos gañadores? Pois realmente non eran os dos meus favoritos. Eu tiños, además, curiosidade para que non pasaran a final, así que imagínate como os tiña eu. Eu os puxe nun vídeo que fixemos, porque a mí sí que me parecía, sí que me parecía pegadiza a canción. Non, a canción, además, a posta en escena era moi, bueno, pois moi asombrante, non? Estamos xusto vendo aí as imaxes da actuación de Azerbaixán. O que sí que, por exemplo, a min gustábame moito Suiza e quedou de última, así que, bueno, non sei, ao final aquí os gustos son tan particulares. Además, este festival había moitos estilos de tipos de música e, bueno, estaba moi variado. Porque, por exemplo, a favorita do xurado era a canción italiana, parece ser, que era un tema así moi lento, non? Ese tipo ópera. Non, bueno, italiano era jazz, así era... Non era, estou confundindo coa francesa. Francia. Sí. Sabes por que confundo? Polo tema do corso. Estou confundindo por iso. Logo había moito tema movido, pero se simplemente fora o concurso polo televoto, quedarías no posto 16. Sí, o público gustou, a canción era moi popular, non era tan fácil que sempre, cando empezamos a ver un pouco todo das votacións, Chema Purón, o meu produtor, decíamos, normalmente unha boa canción, con unha boa base, gusta máis un xurado experto. Cando unha canción é máis fácil, máis pegadía, gusta máis o público. Aí está
o resultado, non? Que cando a canción italiana, que era unha canción de peso, jazz, non sei que, estaba aí de segunda. Sí, de todos os xeitos está máis que comprobado que quen vota son os veciños, porque nos tivemos puntos dos nosos veciños. Temos poucos veciños, esa é a conclusión. Hai que ter máis veciños. Quer dicir que as circunstancias xeopolíticas pesan máis que os criterios musicais. Sí, está claro, que nos cando estábamos nas votacións era moi curioso, porque claro, toda a xente que ali é eurofan, e todo, este país, tranquilos, que non nos vota nada, así tal cual era. Sí, eu botei de menos as previsións de Uribarri, porque él clavaba exactamente. Íñigo non quixo arriscar, non? Pero a verdade é que é así, case como unha ciencia exacta. Sí, é verdade. Crees que teríamos máis facilidade se unha estrofa, polo menos, fora en inglés? Pode ser que nos axude a estar máis arriba nas clasificacións, pero eu creo que España nunca, además, bueno, España e calquer outro país, eu sempre apoiarei a cantar na nosa lengua, en calquera de outras lenguas que ten España, galego... Anda que se lle chegas a meter un poquinho de galego, o mellor quedábamos antes. Pois, o mellor sí, non o sei, pero eu creo que eso forma da riqueza cultural dun país e creo que nunca debemos renunciar a eso, así que apoia sempre o noso idioma. E entre os contrincantes había relación, había compañeirismo? Había moi bon rollo, sí, además que como nos días previos había festas, había cousas que onde estábamos compartindo moitos momentos xuntos, entrevista, roda de prensa, e a verdade é que había moi bon ambiente, sobre todo nos estuvemos cos Big Five, que eran Inglaterra, Alemania, Italia e Francia, e, bueno, a verdade é que moi bon ambiente. Pregunta unha amiga da revista Fin de Semana, Noli González, unha anécdota que teñas así de Eurovisión. Anécdotas. É unha anécdota curiosa que poidas contar, pois claro. Bueno, anécdotas seguramente terei moitas, pero eu sobre todo bueno, non é anécdota, senón que eu destacaría, non, o ambiente eurovisivo que hai, pero gracias aos eurofans, que nadie sabe o que hai aí hasta que estás metido nel, e anécdotas, bueno, non sei, a verdade é que non me salen agora. Non sei, non te eches así algunha mirada de como dicindo, mira esta, a ver se... Bueno, anécdota que a ver se fago un dúo con los Blue, que... Home, eso estaría ben. Eso non estaría mal. Se estaría ben ser a quinta integrante dos Blue. Eu tamén me pido ser a quinta integrante dos Blue, porque os Blue son moito Blue. Sí, sin duda. Mami, Blue. E iso en que pode parar? Pois estuvemos, bueno, a verdad que, como o que decía, como estuvemos compartindo outros momentos, abriuse a posibilidade de facer algo con os Blue, así que, bueno, pois a ver se pasando verán volvemos a establecer contacto e, bueno, pois oxalá, non? Sería importante para a miña carreira. Cando despertaches o día seguinte, que sensación tiñas? Porque ás veces pasan as cousas e dá a sensación como que foi un sono, non? Unha sensación de gusto, de sensación de bueno, a pesar de todo do resultado, unha sensación de todo de moi ben, de afortunada de poder vivir esa experiencia. Bueno, por certo, estás recordando unha anécdota moi boa. Pois veña, conta. Porque esta teño que contar. Porque estábamos na rueda de prensa primeira oficial, que eran centos de periodistas, igual e sentada nunha cachomesa. Entonces, todas as preguntas eran a maioría en inglés, castelán, hasta algún en alemán. Entonces, por curiosidade, saltáronme unha en galego. Eu tiña tal concentración no idioma que non me salía contestar en galego, así que imagínate. Claro, tal batiburrillo, non, de cousas. E dicía, bueno, isto cando conte en Galicia non mo creen, pero... Quen estivo aí o teu carón apoiándote? Pois estuvo o meu produtor Chema Purón, desde o primeiro momento, logo veu miña mai, veu meu mozo, viñeron amigos... Estivo a familia aí contigo, vibrando. Sí, neses momentos tan especiales a mí gustaríame que estuvera alguén moi cercana a min. Que sei que a familia pasa o peor ca un, non? Pode ser, eu creo que pasaron máis os que estuveron aquí, os que se quedaron... Porque como non vían realmente todo o que eu vivía ali e como estaba evolucionando, realmente seguramente pasaron peor. En ese momento no que ves
que non hai puntos, e non hai puntos, e non hai puntos, e non hai puntos. Bueno, que pensas? Un ataque, eu creo que ataques de risa, decíamos, ai no, que como quedemos de últimos, pero celebrábamoslo con copa de champán e veña. Veña, home, claro. No público, cun sorriso, porque non perdiches o sorriso en ningún momento. No, eu creo que ese era un dos meus obxectivos, de non perder o sorriso e de disfrutar cada momento, así que eso conseguino, así que por eso estou contenta, non? E agora que? Pois agora concertos, actuacións, que haya moitos escenarios, fora de Galicia tamén, que se me están abrindo varias actuacións por Asturias, por Cataluña, Madrid, e bueno, pues por suposto en Galicia, claro. A seguir con ese disco, claro. Cruzo os dedos para que vaya moi ben. Moitísimas grazas por estar con nós na revista Fin de Semana. Como prometiches, que és unha muller de palabra, todo o mellor para ti, xa sabes, Lucía. Moitísimas gracias, bueno, hasta a próxima. Ata a próxima, Lucía. Gracias.